Ben, bos días e, sobre todo, en primeiro lugar, feliz ano a todos. Vamos a intentar feliz ano político, pero así empezamos ben a cuestión. Vamos a ver, en principio, comentarvos por que se convoca este pleno extraordinario urxente e a motivación o vedes na propia notificación, na convocatoria. Moi sinxelo, non? Que a imposibilidade de facer un pleno ordinario, causas que todos coñecen, e eu tamén, despois de non haber asistido. Quedaba claro que a miña non asistencia foi por motivos persoales e intransferibles e, por tanto, penso que se alguén me pregunta, pois le contestaré. Pero, bueno, en principio dicir iso. E simplemente, como me comenta a secretaria que na orden do día temos que votar a ausencia, perdón, da Comisión de Contas foi dictaminada favorablemente, cos votos a favor do bloque do PSOE, e coas dúas abstencións en aquel momento do Grupo Popular. Por tanto, vamos a dar paso á lectura da proposta que dice así: no uso das competencias atribuídas na legislación vixente, visto o expediente do Orzamento Xeral do Concello de Vilaboa para o exercicio 2012, perdón, composto da documentación preceptiva recollida nos artigos 168 e 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004, así como os informes da intervención municipal, esta alcaldía propón ao Pleno previo dictame, como antes habíamos falado, da Comisión Informativa de Facenda, Contas e Contratación, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobación inicial do Orzamento Xeral do Concello de Vilaboa para o exercicio 2012, que ascende tanto no seu estado de ingresos como no de gastos a cantidade de 2.871.789,87 euros. Segundo, aprobación das bases de execución do orzamento nos termos nos que foron redactados. Terceiro, aprobación do cadro persoal e dos postos de traballo reservados a funcionarios e persoal laboral. Cuarto, exposición ao público polo prazo de 15 días hábiles a efectos de que se poidan presentar as reclamacións que se consideren oportunas, de acordo co disposto no artigo 150.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei reguladora das facendas locais. E cinco e último, no caso de non presentarse reclamacións, os acordos entenderanse elevados a definitivos. Eu, para dictaminar toda esta proposta que fai a alcaldía, abro o turno de intervención. Bueno, eu quería antes de nada facer unha pregunta con respecto ás inversións. Si son as de, si teñen prevista algunha máis das que están no cuadro de inversións por o ano 2012, o dos investimentos. Eso ahora me refiero que o señor dice que haberá. Hai máis intervencións? No, No, en investimentos no hay ninguna partida más. El interventor ya hizo constar ahí de 34.000 euros pasa a 150.000, que son las cuatro partidas, una que hay para el PSUV, 18.000 para un plan de ahorro que hay del Concello, 34.000 para el wifi del Concello, ya que hay una subvención de 17.000 euros del plan representante de 51.000, y el resto es para un acontecimiento extrajudicial, por un saneamiento en la Casa de Cultura. En principio no hay ningún experimento más previsto fuera de lo normal. Sí. E non hai ningunha partida específica para o tema do tanatorio? No. Ah. Perdonadme, pero eu pedíalle ao portavoz do Grupo Popular e que si quere facer unha exposición a faga, que ten todo o seu dereito, pero as preguntas, lóxicamente, contestaremos despois da súa exposición, contestaremos, pero bueno, que non se pode é contestar a cada pregunta que ustedes fagan. Eu penso que ustedes teñen o dereito, todo o dereito, incluso a facer preguntas, pero a facer unha exposición da totalidade dos seus orzamentos e nós contestaremos, senón vamos a estar aquí pregunta e resposta. Vamos, estou convencido de que é así. Se non, pois estaremos aquí toda a mañá. Por iso non quere dicir que usted faga as preguntas que queira, pero eu que lle rogaría que faga a exposición e logo contestaremos a todas e cada unha das preguntas. Bueno, non hai ningún problema en facer a exposición do presuposto, que desde logo que non ten moito sentido esta proposta última que me está dicindo, pero bueno, é exactamente igual, a nós nos dá igual que non queiran pois, facer un debate, aínda que sea unha da tarde, pois lógicamente como ten que ser polo tema dos presupostos. Bueno, pois o noso informe, lógicamente, solo basándonos no informe de intervención, pois lógicamente o noso voto ten que ser en contra, porque desde logo no capítulo de ingresos, lógicamente ten moito que desear todas as partidas, cada unha delas. Lógicamente, nós entendemos que teñen que casar o debe ou haber de alguna maneira, pero lógicamente tamén decimos de que se ten que buscar ten que primar o principio de prudencia. Lógicamente, prudencia non hai neste presuposto, porque é evidente que se fixo de presa e correndo, e para vós, claro, é bastante importante aprobalo canto antes, porque lógicamente hai que pagar os sueldos, que é o primordial. Entonces, en definitiva, a situación económica do Concello vos importa bastante pouco. Lógicamente, ese plan económico financiero que se presentou en setembro do ano 2010 vaise incumprir, segundo o informe de intervención, amplíase o capítulo 2 de gastos correntes, volve a subir considerablemente, non se ten en conta os consellos que fai intervención. Despois non é lóxico que se deixen máis de 600.000 euros na conta 555 sin incluir neste presuposto 2012. Polo tanto, eran unhas preguntas das cuales tiñamos pensado facer. E despois hai outra cousa bastante curiosa que o interventor fala en casi todos os seus informes de intervención, é que na ausencia do interventor se pagan facturas a diestro e siniestro. Bueno, e que el se fai referencia aí a un artículo da lei na cual dice que ten que levar a firma dos tres claveros, e lóxicamente iso pode traer algún tipo de responsabilidade, o cal nós creemos que debería de ser prudente á hora de tomar ese tipo de decisións. Vamos a ver, vou intervir eu, vamos a ver, en principio o orzamento ven nestas datas, corre que ser efectivamente polos, tal polo que diría o portavoz do PP, porque hai que facer pagos, pero non son os pagos dos sueldos e non son os pagos a proveedores que están colapsados desde hai meses. Xustamente pola figura que vostede cita repetidamente, que é a figura do interventor. Eu teño que ser tremendamente duro co funcionarios que realmente teñen mentalidade funcionarial. En principio, eu creo que o funcionario debe ser unha figura que estea para colaborar no bo goberno dunha institución. Como debe ser. É dicir, os funcionarios están para colaborar no bo goberno dunha institución. En todas partes, realmente os funcionarios mellor considerados, os máis queridos, os que máis se respectan, son xustamente aqueles que colaboran en positivo no goberno da institución. E supoño que será así na maioría delas. Na Deputación, na Xunta, na maioría dos concellos, etc. etc. Pero ás veces, efectivamente, topas con funcionarios que son especialistas en dicir que non. E non me importa que isto veña, se recolla perfectamente en acta. E eu creo que aquí o que está pasando é xustamente que a falta de formación, a falta de experiencia produce pánico. Cando ti non tes a formación suficiente, cando ti non tes a experiencia suficiente, entras en estado de pánico, hasta para pagar unha factura dunha comisión de festas de 600 euros. ¿No? Entras en estado de pánico para pagar unha factura dunha comisión de festas de 600 euros, que son ou 300 euros, que son realmente a cousa máis normal, máis ordinaria que pode haber na xestión dunha administración pública. E cando entras en estado de pánico para pagar a unha comisión de festas 300 euros dunha subvención que está perfectamente orzamentada, imagínate que para facer os pagos de outro tipo. Entonces, eu sempre digo que hai o conto de Pedro e o Lobo, que leíamos cando éramos pequeniños na escola, polo menos eu liña no libro. E o conto de Pedro e o Lobo era que Pedro tiña unhas ovellas e sempre lle andaba a gastar a broma aos veciños de que ven o lobo, que ven o lobo. E entonces os veciños acudían, e el ríase, ja, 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 non veo o lobo. Ah, sí, pero dunha vez veu e matoulle todas as ovellas. E hai que alertar, hai que poñer reparos, hai que prohibir os pagos cando hai indicios de ilegalidade. Pero non para pagar 300 euros a unha comisión de festas, ou para pagarlle a factura a un fontaneiro, ou para pagarlle unha factura a quen limpa os alcantarillados. Porque iso é obstaculizar, iso é realmente terrible nunha administración pública porque a paraliza. E eu digo, os de tanto que está avisando todo o tempo, en todo momento, que ven o lobo, xa ninguén lle fai caso nesta casa. Xa ninguén lle fai caso nesta casa. E apróbanse pagos a comisións, a facturas fontaneiro, facturas de cambio de luces, con reparos. Porque ninguén lle fai caso nesta casa. E recoméndolle ao PP que tampouco lle faga caso aos informes de intervención, porque están dictados polo pánico, polo medo e pola falta de formación. Sobre as diputacións, sobre os investimentos. Os investimentos que están recollidos aí, e basicamente desde sempre no Concello de Vilaboa, os investimentos financiáronse cos plans da Deputación. Cando se definan os plans, cando nos toque definilos, definiremos e engádense ao presuposto dunha maneira completamente ordinaria. Sobre o tanatorio. O tanatorio ten 1.000 euros no orzamento, partida aberta, e partida que se pode executar mediante transferencias de crédito. E a demagoxia do PP é cansina co tema dos soldos. É completamente cansina. Eu non sei se realmente a xente vos fará caso, pero, desde logo, creo que onde está gobernando o PP, a xente que executa a acción pública cobra soldos. Porque a xente ten que vivir. É así. Un traballo que se fai ten que ser recompensado. Despois, o do pago das facturas, responsabilidade, mire, xustamente eu creo que o alcalde e o tesoureiro están actuando como ten que ser. Están actuando en positivo, están actuando en favor do Concello e en favor dos proveedores que fan as obras. Hai quen actúa en negativo, que non ten en conta que cobra 2.000 e pico euros ao mes e está super tranquilo e quentiño todas as tardes, dormindo a sesta ou dormindo pola noite, pero hai xente que necesita cobrar. E desde logo, o alcalde sabe, e o tesoreiro sabe que pagar 300 euros nunha comisión de festas non é delito ningún. E se quere que se leven aos xulgados todos os pagues, ou pagar 600 euros a un fontaneiro, ou pagar unhas luces que se repararon, ou pagar un camión de bacheo, iso non é delito. Por moito que o diga o PP ou por moito que diga o interventor, non é delito. Non é delito. E se ten algunha dúbida, que se acuda coas facturas á fiscalía ou ao xulgado. Pero claro, é que aquí ten que poñer alguén racionalidade. Se os que teñen formación e estudos para iso non a poñen. E terá que poñer o alcalde e o tesoureiro e a quen lle corresponde. Por supuesto que está facendo as cousas como ten que ser. Por suposto. Hai xente que efectivamente... Cal é a figura dos funcionarios? Eu sempre o entendín así. Funcionarios son os que aconsellan, os que informan por onde podemos sair, onde podemos aumentar ingresos, de que forma se debe facer a xestión pública, etcétera, etcétera. Unha persoa que aconsella, informa, porque xustamente ten estudos para iso. Pero non é o papel do funcionario dicir a todo que non. A todo que non. Porque chega un momento en que xa non lle fas caso. Normal. Eu dígoche, interese do meu grupo nos informes de intervención, cero. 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 Pode poñer o que lle dé a gana, que eu non lle vou facer caso ningún. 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 Porque realmente estáse é todo o tempo que non, que non, que non, e cando é todo o tempo que non, pois non pode ser, porque algunha vez ten que ser que sí. Bien. Gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, a mí realmente me apena la exposición que ha hecho el compañero del BNG con relación al papel de los empleados públicos en una administración. Desde luego me apena bastante porque creo que la situación de la realidad no es esa. La figura del interventor, que es una figura importante, no nos de olvidar que se controla la legalidad en un ayuntamiento, en cualquier administración, lo mismo que un secretario o una secretaria, y hablar en esos términos de un empleado público de la propia institución me apena bastante. Sobre todo decir que actúa en estado de pánico o que no tiene formación, no sé si desde el gobierno municipal se considera que el papel de un funcionario propio del concello no es el adecuado o que no hace el trabajo conforme a la legalidad, no que aconseje lo mejor, no creo que la labor del funcionario sea aconsejar. O sea, cuando una persona hace un informe técnico no está aconsejando nada, simplemente está diciendo que si lo que se hace se ajusta o no a la legalidad, porque los funcionarios no estamos en una administración para dar consejos a nadie, los consejos se dan en casa, en el ámbito familiar o personal. O sea, me parece lamentable que la propia corporación hable públicamente así en el pleno de un empleado público de la propia institución. Pido respeto no solo por la figura del interventor, sino por el secretario ahora en funciones, por el resto de los empleados públicos de esta institución. Y además es su obligación el hacer informes de control de legalidad, porque no tenemos que olvidar que aquí no estamos gestionando el dinero particular, ni es una empresa privada donde podamos asumir riesgos, porque es nuestro dinero, y entonces cuando uno es propietario de su dinero y está en una empresa podrá asumir riesgos con la cabeza alocada o no, pero en este caso no, estamos en una administración pública y por eso existe la figura del interventor o del secretario, que son habilitados de carácter estatal, y gracias a Dios que existe este papel, porque si no, muchas administraciones serían unha desfeita. Entonces yo pido mi respeto para la figura del interventor. De generalidades estamos todos ben. O que che digo eu é que nós aprobamos unha actualización de tasas, unha actualización de tasas, que ten unhas previsións económicas boas ou malas. E o que non se pode facer é negarse a recoller esas previsións económicas que son aprobadas. Porque con argumentos tan peregrinos que non se sabe como vai a recadación. Cando alguén che di iso, cando alguén che di iso, é que non sabe por onde anda. Nós aprobamos con legalidade a actualización de tasas. Nós tomamos decisións aquí moi dolorosas con respecto ao capítulo de ingresos. Entonces, eses ingresos négase a computalos. Están aí. Nós imos cobrar aos veciños polas fotocopias. Iso é un ingreso que ten que aparecer nos orzamentos. Nós duplicamos a tasa do lixo, prácticamente. Nós aprobamos unha serie de tasas. E por que non aparecen eses ingresos? Porque hai que esperar. Hai que esperar a que veña a iluminación divina. Eu tratei con moitos interventores e con moitos funcionarios e a maioría deles son persoas responsables, extraordinarias, etc, etc. Pero, bueno, topas ás veces con xente que non é boa no seu traballo. Eso sábelo perfectamente. Eu digo, os informes de intervención poñelos en cuarentena, cando menos poñelos en cuarentena, porque aquí dice que non a todo. É dicir, simplemente eu digo iso. Despois el, efectivamente, é un funcionario que na súa praza cubre os informes, etc, etc. El fai o seu traballo, pero faino sempre en sentido negativo, non? Non? É dicir, probablemente se lle fixera caso, pois entón, pois non se podería facer un pago ao mellor desde o mes de marzo ou abril. Contestar la exposición. Puedo simplemente decir que la consideración de bueno o malo es una apreciación de carácter subjetivo y a veces uno es malo si hace los informes o aconseja, como tú has dicho, en sentido contrario al conocido. Yo reitero mi consideración con respecto a la figura de un interventor o una interventora, secretario o secretaria, no me parecen los términos adecuados para hablar de un empleado público. Y en todo caso, si consideráis que no está lo suficientemente informado, que la persona no es adecuada para hacer su trabajo a vuestro gusto, es el deber de la administración informar a esos funcionarios, igual es que es el deber del empleado público mantener actualizada su formación. Pues si hay alguna pega con respecto a sus informes que consideráis que son ilegales o que no se adecuan a lo correcto, pues hay medidas administrativas internas que se pueden adoptar en estos casos. Pero evidentemente nosotros cualquier informe de un interventor pues lo vamos a tener en cuenta a la hora de hacer una valoración en algo tan importante como el presupuesto. Bueno, yo solamente quería decir cuatro cosas, nada más. La primera es que los presupuestos nosotros creemos que son austeros, reales y adaptados a los tiempos económicos que nos tocan vivir. Segundo, el interventor, sí, efectivamente, ha hecho su informe. También dice que cumple con los objetivos de estabilidad orzamentaria y luego hace sus objeciones a ello. El gasto corriente, efectivamente, dice 1.250.000, 1.408.000. Bueno, pero joder, el interventor, en eso yo no es que dude si es bueno o malo, no todo el mundo es igual en todas las carreras, en todos los trabajos. Lo que sí dudo es de que haya puesto mucho énfasis en hacer los números y en mirar al margen arriba. Porque sabe de sobra, pues que hay un capítulo, no vamos a nombrar, una indemnización que hay que hacer a una trabajadora, que en su día se jubiló y hubo que hacer una indemnización porque perdimos y el sabe de sobra que hay que pagar antes del 30 de febrero. Y si no lo hacemos, costará intereses de cobres, que ya que tenemos tanto interés y tanto de que el dinero de todo, que efectivamente, pues es uno de los pagarle para que no haya interés de cobres. Por desgracia, un trabajador murió hace años trabajando para el ayuntamiento, la familia nos denunció, a nosotros y a la empresa, ahora salió la sentencia y somos responsables subsidiarios nosotros y la empresa. La seguridad social, que es más fácil cobrarnos a nosotros y que nosotros cobramos a la empresa. Bueno, pues ahí hay que tener un dinero que hay que proveer para el año que viene, porque hay que hacerle el pago a la seguridad social y si no nos cobrará el 20%. Todo eso sabe que va a aumentar el gasto corriente, lo sabe porque lo tiene ahí después, tiene su informe. Sabe que es muy bonito que hagan allí, hicimos la final 554, preciosa, pero sabe que en su momento nos lo delegó ya el mantenimiento de esa 554 con sus semáforos que tiene desde aquí hasta el Puente de Ranco. Bueno, por suerte, por desgracia, cada 2 por 3 hay que estar haciendo ese mantenimiento que cuesta dinero. Segundo, desde el 2010, en el 2011 aquí los presupuestos fueron prorrogados. Bueno, en el 2011 subieron todo lo que paga energía, gasóleo, averías, todo subió y en el 2012 va a subir. No creo que baje nada. Luego también está dentro de esa partida que hay que pagar. Que sube, indudablemente. Que no quisiéramos ser barato, indudablemente. Pero si aparecen cosas como la situación como eso, tienes que hacer frente y no ponerte a llorar y a buscar, pues qué hago o qué no hago. Tienes que dar frente. Dictaminarlo y para adelante. Segundo, transferencias corrientes, de 45.000 a 62.000. Estoy totalmente de acuerdo. Además, es la única cosa que estamos totalmente de acuerdo. Pero no dice el porqué tampoco del costo. Resulta que esa es la partida del programa de ayuda al hogar en el plan concertado. Si a nosotros nos quitaron 37.000 y pico euros, nos bajaron 18.000, es en emigración, que no lo vamos a poner en vigor, porque no, los 17.000 constantes, si queremos seguir prestando medianamente bien, todavía, en lo que los trabajos de ayuda social que prestábamos, tendríamos que meterlos. Eso es la diferencia. Y que me parece muy bien que lo haga constar, y yo lo cosa, lo que no le veo que tenga es mucho intercambio con nosotros. Yo creo que con él, siempre las veces que hay, quien nunca jamás me puede decir que haya hecho una palabra más alta que otra, ni cosa, simplemente le pido información, y es que las respuestas, pues, la verdad, son ambiguas, son de allí, bueno, el teléfono llama. Eso en cuanto a ingresos. Creo que lo acaba de decir Javier, yo solamente voy a insistir solo en una porque no tengo nada más vuelta al asunto. En impuestos indirectos. Dice que hemos puesto ahí 100.000 euros más, estaban 160.000. Yo se lo dije por activa y por pasiva. Sabe que hay un plan de fuera de ordenación que lleva el Concello, que se ha gastado, que tiene su contrato firmado con una empresa, mala gente particular, que se puede coger a esa fuera de ordenación, que no tiene por qué haber por medio de esa empresa. Eu le dije, yo te tengo el listado de los que hay presentados, tanto de la empresa como de fuera. No me los pidió, yo tampoco voy a ir allí poniéndome nervioso, pero parece que le tenemos que ir a pedir, por favor, nada. Él sabe que hay más de 100 expedientes. El otro día los compañeros vuestros estuvieron en la comisión de urbanismo y vieron los expedientes que había de fuera de la ordenación y por qué importes era. Es decir, que no estamos inventando nada, que hemos ido por la baja. Pero por la baja de lo que hay, verdaderamente. Que yo estoy encantado que haya mucha gente. Eso significa que hay mucha gente que se va a legalizar antes del 19 de abril del 2012 gracias a esa ley. Y me da igual que sea uno y otro, pero mire, que esa ley se hizo para todos. Ya hubo algunos, ya se aprovecharon muy bien, de eso saben, y creyeron que fuera esto, lo otro, que era allí, que era eso es para vosotros, ir en contra de los que tienen piscina, ir en contra de los que tienen allí. Chorradas, mamonadas. Eso va en contra de nada, eso es simplemente una ley que hay, o sea, que este concello se remanea de haberlo hecho de los primeros. Hay alguno como el del Grove, no sé de qué partido es, que dice que él hizo y cogió unas antiguas leyes agrarias para ahora beneficiar a los cosas. No sabe ni siquiera las leyes de cuándo son de la agraria, pero también se cogió de algo. Nosotros lo único que te voy a decir es que y te vuelvo a repetir, los presupuestos nos hemos adaptado totalmente a lo que nos ha caído encima y en principio son reales, eso sí que es difícil, son lo más reales posible de lo que hay. Yo por mí no tengo más. Gracias, non hai máis intervencións. Bueno, eu vou facer a pregunta, pero bueno, se non se me quere contestar, pois tampouco non pasa nada. Por favor, que se me entende, eu non dixen que non se Por que non se puxeron as facturas pendentes do 2011 nesta liquidación? Esa pregunta, independientemente do alcalde, eu creo que esa pregunta sí que habría que facer ya o responsable da área. O responsable da área me refiro ao propio funcionario en intervención, secretaría, perdón, intervención, tesorería, porque non se puxo iso. Aí eu só quería contestar unha pregunta que antes da 555, que en un momento determinado parece que se sigue insistindo, non, nese tema, independentemente que antes algún dos que creo que foi Xavier que o comentou, a 555, e eu é algo que pensei durante moito tempo, que habendo liquidez é increíble que se lle deba ao tractorista, ao fontaneiro, o que nos arranxa a luz, é dicir, facturas de 1.000, 2.000, 800 euros, é increíble que habendo liquidez, e por que no momento determinado esa partida pois está explotada, que non se lle poida aboar, non?, a un proveedor. Entón, bueno, sí que se pode, e sin embargo, non neste concello, eu creo que en todos e cada un dos concellos, que a 555 se usa para algo. E eu supoño que cando se usa para algo, sempre que sea lícito, é algo que non sei por qué en un momento determinado se dubida diso, non? E é un tema que, desde logo, con este interventor, con este novo interventor, que eu creo que tampouco hoxe falamos dos orzamentos e non falamos dun funcionario, que o funcionario, tamén digo, penso que non é o responsable de que un faga unha política económica mellor ou peor. Tampouco é o responsable, pero sí a persoa a cal debía marcar e debe marcar as pautas para poder conseguir que polo menos respetemos unha serie de acordos que tomamos con anterioridade, como antes se fixo referencia ao plan económico, non? E repito, con este señor interventor penso que non se fixo nin un pago pola conta esa famosa 555. Penso, non sei agora con exactitude, pero casi o podo confirmar ao 100%. O interventor di, non, que se existindo no obstante numerosas facturas correspondentes ao ano 2011 sen consignación orzamentaria que non se inclúen no orzamento do 2012. Eu entendo que non se inclúen, eu entendo que o presuposto non o fai o interventor, sino que o fai o concelleiro ou a corporación ou quen, bueno, o goberno en definitiva, non? Entonces, se non se pon, pois será porque o goberno non quere que se poña por algún motivo cal non se me resposta, pero de todas formas a conta 55 é unha conta caixón desastre, non significa que se vayan a pagar, aí van as xa se chama pagos pendentes de aplicación, entonces lógicamente aí é onde se mete o gasto corrente. Entonces me imagino que non só será no Concello de Vilaboa, serán todos os concellos que a conta 55 tendrá un importe elevado, pero eu as contas do resto dos concellos non as sei, eu só pregunto estas, entonces, pues, bueno, o tema pon que esas facturas non están sin consignar no 2012, entonces entendemos que habrá unha modificación de crédito ao longo deste ano para pagar esas facturas. Vamos a ver, é unha cuestión. Eu entendo que justamente a razón pola que se está aprobando o orzamento nestas datas é justamente para poder facer pagos que están pendentes. Pagos, é dicir, ti creas a partida, tela a cero de gastos e aí vas metendo as facturas, porque efectivamente temos o pago de facturas colapsado desde hai meses. Entonces, aprobas o orzamento, están as contas a cero, e aí as facturas do electricista podelas meter, porque tes partida creada. Despois que queiras levar algo a recoñecemento de crédito, lévalo, pero xustamente as razóns polas que se lle deu prioridade ao aprobamento do orzamento é para desatascar o pago de facturas que está atascado desde hai meses. Xa me diredes vos se pagos que se están facendo non, técnicamente non se lle pode buscar unha solución a gastos ordinarios que ten o concello. Se ti reparas, se no colexio se estropea a calefacción, terá que reparar. Ou van a estar os rapaces a tiritar de frío estudiando no colexio. É normal. Que tes que facer unha operación de creación de... Pois créalo, transferencia, créalo. Fas o que tes que facer. Porque esa factura tela que pagar. De todos modos, na situación económica en que estamos, isto vai dar moito de sí, porque o propio goberno do Estado acaba de aprobar unha subida do IBI, do imposto de bens inmobles. Iso efectivamente vai repercutir no Concello en maiores ingresos. Claro, pero é que aprobou o venres no Consello de Ministros. Están aí as referencias na prensa. Iso que vai facer? Vai facer que nos teñamos que volver a facer as contas deses ingresos, porque a situación económica está viva. Iso é así. Ben. Maneira que se incluan esas partidas nos presupostos como se fixo anos anteriores, pero bueno. É que, bueno, despois tamén cambiou a técnica dos orzamentos, é dicir, hai un cambio, pois, grande. Os orzamentos, en principio, a documentación está completa para ser aprobados. Despois, que como vai a situación para darlle saída a todos eses pagos pendentes? Pois vaise dar a que técnicamente se poida. Pero o que non pode ser é a todo, non? Por lo menos eu vexo así. E desde logo,. O aconsellar a colaboración, a axuda, desde logo, os informes técnicos que teñan que ser negativos. Algúns teñen que ser, por suposto, pero que non poden ser negativos tendo eu ao 100%. Todos os pagos son complicadísimos. Hai máis intervencións? Non hai? Ben, sometemos entonces a votación a proposta leída ao principio. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Ben, entonces rematamos a sesión e levantámola.